Rafa Domínguez comprometeuse esta mañá ante notario a acometer 12 medidas dirixidas especificamente ao eido rural. No documento asegura que todas elas se executarán durante o seu primeiro mandato se consegue a alcaldía nas vindeiras eleccións municipais. Yo creo que es la forma de escenificar mi compromiso con las parroquias. Yo lo que veo es que la gente, cuando voy a las parroquias, me dicen: "Bueno, todos prometen y nadie hace nada". Pues una forma de comprometerme y de decir y de comprometer mi palabra y de que yo lo estoy haciendo es declararlo, es una declaración institucional, una declaración jurada ante notario. Es una forma de expresar mi compromiso personal con la ciudad de Pontevedra y con las parroquias de Pontevedra, porque de verdad que esto para mí es muy importante. Creo que las parroquias están absolutamente abandonadas en este momento. Entre as medidas recollidas no contrato cas parroquias están a dotación de saneamento e abastecemento para todas as vivendas do rural, acometer a separación das augas pluviais e fecais ou pór en marcha un plan de desbroce continuo. Crearemos dos brigadas con material nuevo para empezar y desbrozar continuamente el rural. Estamos viendo que es uno de los fallos que nos demanda la gente, que nos demanda los vecinos. No está funcionando adecuadamente, por lo tanto nosotros nos comprometemos a tener el rural bien, bien cuidado. Tamén realizaría o bacheado e asfaltado, duplicaría os puntos de luz e crearía unha rede de transporte público que conecte as parroquias co centro. En este punto es uno de los ejes de la campaña. Queremos facilitar que los vecinos de las parroquias puedan acceder al centro de la ciudad. Creemos que es una necesidad vital, no solo para los vecinos de las parroquias, sino para el propio comercio de Pontevedra, que se beneficiaría profundamente de la entrada de los vecinos que pudiesen comprar. As 12 medidas complétanse ca aprobación dun novo PXOM, o apoio económico ás festas populares, beirarrúas e melloras da seguridade peonil, recuperación de lavadoiros, cruceiros, marquesiñas e camiños históricos, baixada de impostos, fibra óptica e mellorar a recollida do lixo. Aumentaremos, al menos en un día, la recogida de basuras. Ampliaremos el número de contenedores e iniciaremos la recogida selectiva en el rural. Sobre as consecuencias que tería o incumprimento deste contrato, o voceiro popular sinalou que de non conseguir facelo se sentiría moi defraudado consigo mesmo.